Bueno, pois encontrámonos xa cun pouquiño de confianza, viñamos de ter aí un pequeno bache de derrota, empates, e os rapaces foron collendo confianza, a medida que tamén fomos recuperando a todos os xogadores. Bueno, vemos de empatar contra o Toén nun partido no que tamén tuvemos baixas, pero bueno, podemos competir na medida que poidemos, non fixemos un bo partido. Tócanos era un partido super complicado contra a Purísima, campo moi grande, artificial, con frío, que vai ser ás 7:30, esperemos adaptarnos. Rival directo, xente nova como a nós, ainda un pouco máis, ten a media de idade un pouco máis nova que a nós, é un equipo que nos vai exigir moito no físico, moita transición, moito balón alto, é dicir, vamos ter que ser moi bons nas dúas áreas para poder levar o partido. Ademais o campo é grande, a nos beneficianos, pero eles tamén, vai estar moi igualado e vai se decidir, un fallo nun córner, un balón parado, unha defensa mal feita e pode balanzar o partido a calquera dos dous. O obxectivo é quedar o máis arriba posible, estánse dando resultados que estamos en promoción, pero, bueno, ainda queda unha segunda volta moi dura, vamos ter que volvernos a enfrentarnos a rivales moi duros, e ainda non acabamos, ainda nos toca a Purísima, que vai cuarto, creo, cuarto ou quinta, despois tócanos o Rayo Alaricano na súa casa, que tamén é un rival moi duro, tócanos que o Arrabaldo nos veña a visitar aquí, tocaríanos outra vez o Francelos na casa, comezando a segunda volta, que é un dos rivales que está arriba, así que van vir uns partidos moi duros e intentaremos da mellor forma posible.